O Diario Oficial de Galicia publica hoxe unha orde que establece un procedimento áxil nos supostos de devolución de moluscos bivalvos ao viveiro ou lugar de orixen no caso dos lotes recollidos previamente ao peche temporal dunha zona de produción. Deste xeito, facilitase o proceso permitindo ao produtor proceder á devolución de moluscos con menor prexuizo económico posible e mantendo imprescindible garantía de seguridade na cadea alimentaria. A orde sinala que os moluscos bivalvos recollidos nesa zona de produción desde as 0 horas do día anterior ao peche temporal poderán ser devoltos ao viveiro ou lugar de orixe cando o lo lote aínda non entrara no establecemento de destino ou cando tendo entrado no establecemento de destino este confirmase a recepción a través dos medios telemáticos habilitados pola Consellería do Mar.